Bueno, eu creo que fixemos un bo congreso. O PSDG está abrindo unha nova etapa que foi impulsada polos militantes de Vox nas últimas primarias. Neste congreso conseguimos avanzar na definición do proxecto político do partido e tamén na configuración dun equipo de renovación e de fortalecimento do PSDG. Sempre pode haber distintas perspectivas, pero en termos xerais creo que o PSDG vén de marcar un novo ciclo político para o futuro de Galicia. E votou de menos alguén neste congreso? Bueno, creo que no congreso chegou a haber máis dun milleiro de persoas e a verdade é que a velocidade dos acontecimentos pois impedía ser consciente de moitas cuestións miúdas do proceso. Foi ratificado con 71% da votación. Creo que no sabía Besteiro salir con 95%. E ainda así tuvo problemas, ou con máis de 90, ainda así tuvo problemas. Bueno, non sei... A executiva salía con menos, a executiva de Esteiro salía con 68, pero él, como digo... Sí, creo que neste proceso, creo que a última executiva foi que saiu con menos nivel de apoio que este, que era 68, e creo que é importante que, a ver, no proceso de primarias, gañamos o proceso de primarias con 58% dos votos, e agora neste congreso a Executiva Nacional Galega ten acadado un 72%, polo tanto estamos nunha liña de consolidación do proxecto. Eu creo que a mensaxe de cambio que marcaron as bases é imparable e ninguén pode intentar evitar que o PSDG ten que abrir unha nova etapa de cambio, que é o que os militantes demandan no proceso de primarias.